Sabes isto cando vas soa e precisas, cando é soa, refírese, vas sin un home que te coide, esta mentira de que os precisamos para que nos coiden. Pero logo ti tes un traballo que entras de madrugada, sí, e ti podes sair de madrugada, colle o coche, e vas ao teu traballo, e iso está correcto. Ninguén che vai dicir, como ibas ti só ás 5 da mañá? Estou indo eu ás 5:30 da mañá, saio da casa. Porque ti non viñas dun bar de copas, nin de nada así, daquela, xa está. Dixo, pois mira, que eu si podo ir traballar. Eu que viaxei moito por traballo, non? Si podo viaxar por traballo soa, que pasa? Que os malos non me van facer mal porque saben que vou traballar. Pero se veño de tomarlle uns gin tonics, que? Daquela sí. Os malos saben cando me ven de lonxe, saben de onde eu veño. Eu digo moitas veces, cando saes cunha crianza de madrugada a urxencias, cunha persoa vella, non? Que saes porque lle pasou algo, sempre sai unha muller e parece que ninguén ten medo que lle pase nada, sexa a hora que sexa. Non? Ainda que vai á loa, pois onde vivo o vello, nunha aldea, por unha carretera de Nuestro Señor, e todo o mundo está tranquilo. Porque ao fin vai facer o que ten que facer. Pero se vives nunha aldea e foches de concerto e de parranda por aí e despois volves, como se che ocurre que che pode pasar algo? Pensemos. Non, vou facer como o cura, oremos, pois eu vou dicir pensemos. Pensemos na incoherencia que hai aí.